Protección Civil de Ourense premiou coa medalla de ouro o delegado territorial da Xunta en Ourense, a Deputación de Ourense, a Subdelegación do Goberno en Ourense, Cruz Vermella, a Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061, a Policía Nacional, a Unidade de Policía Adscrita de Galicia, a Delegación de Defensa en Ourense, a Garda Civil, o Servizo de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais da Consellería do Medio Rural e a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes. Queremos recoñecer o valor, entrega e o sacrificio que supuxo para a ampla actuación e, como non, algo que todo levamos dentro de nós, que é a humanidade e o esforzo para protexer a sociedade. Grazas ao compromiso de estar e traballar todos xuntos, acadouse un resultado que a ninguén se lle vai esquecer, xa que de non ser así, sería outro ben distinto. Ante estas circunstancias tan adversas como as que nos someteron as voraces e devastadoras lapas dos lumes do fatídico verán de 2025, que con tristura digo, un longo e desolador regueiro de desastre deixaron. Pola súa banda entregáronse 5 placas con medalla de prata para os alcaldes e agrupacións de voluntarios de Protección Civil de Parada de Silviana do Bolo, Vilar de Bos, Pobra de Tribes e Manzaneda. E entregáronse 30 placas con medalla de bronce a 30 voluntarios das agrupacións dos municipios ourensáns do Bolo, Cualedro, Monterrei, a Rúa, Carballeda de Avia, Laza, Larouco, Cortegada e Castrelo de Miño. Bueno, o voluntariado en xeral é unha das cousas das que máis nos temos que enorgullecer en Galicia e particularmente neste caso o voluntariado de Protección Civil, pero onte tamén estábamos co de Cruz Vermella e outros que efectivamente fan esa labor altruista, desinteresada. E eu creo que é absolutamente esencial porque, como aquí se decía, hoxe estamos lembrando unhas datas moi complicadas, unhas datas que vivimos en primeira persoa durante moitísimos días, preto dun mes, non? En donde pois, a nosa casa, nun mes, ademais, como a de agosto, onde debíamos estar descansando un pouco para afrontar un pouco o resto do ano, pois foi un mes que nos levou a un nivel de exigencia extraordinario. Alfonso Rueda entregou 3 medallas de ouro aos 3 voluntarios da agrupación de Verín, Fabián Valencia, Carlos Moreira e María Sánchez, que participaron no rescate dos 3 brigadistas en Oimbra que resultaron feridos de gravidade. Sode xente moi activa, estamos nun magnífico momento da protección civil, eu creo que con récord de persoas que integrades as agrupacións, xente activa, porque é moi fácil dar números, pero despois hai que estar, cando son necesarias as emerxencias, hai que estar disponible, hai que estar entrenado, hai que estar formado, e isto que sempre funcionou moi ben en Ourense, creo que agora a miña impresión en xeral é que está funcionando especialmente ben, e se funciona ben é porque todos os que teñen que empuxar o están facendo. Duro, pero bueno, yo a lo mismo que mis 2 compañeros, lo único que hicimos fue lo que realmente sabemos hacer, salvar gente, colaborar y todo. Y somos compañeros, confiamos los unos en los otros, que eso vale muchísimo.